Ben, moi... Pode empezar xa? Sí. Moi bo día. Comparecemos hoxe aquí en rolda de prensa, responsables institucionais e orgánicos do BNG dos concellos da comarca de Vigo en concreto, e representación dos concellos de Vigo, Redondela, Mos, Fornelos de Montes, Pazos de Borbén, Nigrán, Gondomar e Bayona, para trasladar públicamente as nosas propostas para a xestión do ciclo da auga na nosa comarca. Estas propostas parten de dúas principios fundamentais. Primeiro, a necesidade de garantir o abastecemento de auga para consunto da poboación. E, en segundo lugar, que dito abastecemento se faga atendendo a criterios de sustentabilidade ambiental, a comezar pola xestión eficiente e racional da auga, como ben escaso que é. Neste sentido, é básico mellorar a eficiencia dos sistemas de captación, almacenamento e abastecemento de auga, co obxecto de reducir sensiblemente as perdas de auga que se producen nas canalizacións que, segundo diferentes estudos, poden chegar a máis do 30% no caso do encoro de Eiras. A propia Xunta de Galiza recoñeceu en 2011 que as principais necesidades do sistema de Eiras, unha vez analizados os seus distintos elementos, estou citando textualmente, atópanse na súa capacidade de transporte, conduccións, etap e depósitos, non na súa garantía do recurso. O certo é que a falla de investimentos durante anos, tanto por parte do Goberno do Estado, Xunta de Galiza e Concello de Vigo, na mellora da rede de abastecemento de agua, co fin de paliar os graves problemas da perda que presenta, levou a que a día de hoxe non se dispoña dunha rede de abastecemento en condicións que evite as importantes perdas de auga no suministro a Vigo e aos concellos da contorna. Logo, para o BNG é fundamental dispor dun plan comarcal de xestión eficiente da auga que, a maiores das políticas de aforro, contemple a mellora da rede de abastecemento de auga, a optimización da xestión dos recursos hídricos existentes na cidade de Vigo e no resto dos concellos da comarca. Un plan, en definitiva, que permita minimizar os efectos negativos desde o punto de vista ambiental, económico e social ante eventuais períodos de seca que se podan dar, como foi o acontecido no ano 2017. Un plan que para o BNG non pode pasar nin por un novo encoro en Fornelos, nin por trasvases do río Verdugo ou Itabén. Para entrar en máis detalle nestas cuestións e na nosa proposta, cedo esa palabra xa a nosa voceira no Concello de Fornelos de Montes, Mila Casalblanco, e ao noso portavoz municipal no Concello de Vigo, Xavier Pérez Igrexas. Coñecidos as conclusións do estudo encargado polo Goberno do Estado, Xunta e Concello de Vigo sobre absorcións para garantir o abastecemento de agua ante eventuais episodios de seca, a alternativa recollida en dito documento, aínda que contempla a mellora e ampliación das condicións de agua, das conducións de auga de Eiras, tamén recolle medidas inasumíveis dende o punto de vista medioambiental, como son a realización de trasvases dos ríos Verdugo e Oitabén, así como a posibilidade de construcción dun novo encoro en Fornelos de Montes. A maioría, a maiores do de Eiras, con todos os prexuizos que conleva, néboas constantes, humidades nas vivendas que xa se sofren agora, non me quero imaginar con dous encoros, sen contar co grande impacto medioambiental que acarrearía tales obras. Coa construción dunha nova presa, Fornelos teria hipotecado o seu futuro de por vida, porque a ubicación proposta para a nova presa acabaría cunha das zonas de máis importancia turística, xa que nas súas proximidades se atópase a Praia Fluvial, Muíños de grande interese turístico, unha das paisaxes máis fermosas do noso concello, cun importante canón natural entre os ríos Oitabén e Parada. O resurdimento económico local veríase truncado unha vez máis, dado a que veríanse mermadas as nosas posibilidades de explotación do ecosistema natural da zoa. Vamos a ver. A propia Xunta de Galicia recoñeceu no 2011 que as principais necesidades do sistema de Eiras, unha vez analizados os seus distintos elementos, atópanse nas súas capacidades de transporte, conduccións, etap e depósitos, non na súa garantía do recurso.
A falla de inversión durante anos, tanto por parte do Goberno do Estado, da Xunta de Galicia como do Concello de Vigo, na mellora da rede de abastecimento de agua, co fin de paliar os graves problemas de perdas de... que presenta, levou a que a día de hoxe non se dispoña dunha rede de abastecimento en condicións que evite as importantes perdas de agua no subministro de Vigo e os concellos da contorna. Para isto, é preciso desenvolver un plan de actuación que, a través da colaboración de Xunta e concellos, mellore a eficacia dos sistemas de captación, almacenamento e abastecemento de agua, co obxecto de reducir sensiblemente as perdas de agua que se producen nas canalizacións, que, segundo diferentes estudios, poden chegar hasta un 30%. Un plan, en definitiva, que permita minimizar os efectos negativos dende o punto de vista ambiental, económico e social ante eventuais períodos de seca. Paradoxicamente, por orden do Concello en Forneros de Montes, os meses de verán, os veciños ten a auga restringida a 500 litros por vivenda, cousa que en Vigo non pasa. O feito de que as necesidades de auga sexan crecentes obrigan a crear plans de aforro e optimización nos concellos, especialmente naqueles que teñen grande consumo de auga. E xa lle deixo paso ao compañero Xavier. Ben, moi bo día. O certo é que hai que partir dunha idea que para o Bloque Nacionalista Galego é fundamental, como é que a auga é un ben básico e esencial, mas tamén un recurso natural limitado. E fronte a propostas que insisten en saídas bellas do pasado, en saídas insustentáveis, e frente a quen propón parches de parte, o Bloque Nacionalista Galego defendemos solucións integrais e solucións de conxunto que pivoten, como xa se explicou, nun compromiso firme en termos de sustentabilidade ambiental. Non abonda con abandeirarse o ecoloxismo do punto de vista formal ou aparencial, senón que se trata de despregarmos con consistencia e con coherencia políticas ecolóxicas tamén cando atixen a cuestións esenciais e básicas como é o suministro de auga. É claro que diante dos incrementos continuados no consumo compre despregar medidas novas, compre dar saídas novas que aposten na racionalización, na sustentabilidade, no aforro e na optimización. Trátase de apostarmos por un novo modelo da xestión da auga para o que o Bloque Nacionalista Galego na comarca de Vigo entendemos que é fundamental despregar un plan comarcal de xestión eficiente que contemple algunhas medidas concretas. Trátase, en síntese, de despregarmos un novo modelo de xestión da auga que dé respostas de futuro e en chave de futuro e non apenas parches conxunturais. Para ese plan comarcal de xestión eficiente da auga que hoxe o BNG presentamos de maneira conxunta con portavoces municipais e responsables orgánicos da nosa organización nos diferentes concellos da comarca, entendemos que se deben poñer en marcha un decálogo, un conxunto de 10 medidas ou de 10 medidas fundamentais, de 10 principios rectores. En primeiro lugar, a realización dunha auditoría de toda a rede de distribución para establecermos, para coñecermos o estado real da mesma, co obxectivo claro de reducir e de evitar as perdas de auga na súa distribución, que, como xa se sinalou, nalgúns casos hai diferentes estudos que apuntan que poderían superar o 30%. O 30% da auga que se canaliza fica polo camiño. En segundo lugar, é urxente a realización de obras de mellora na rede de abastecemento de auga, precisamente na cidade de Vigo, así como a ampliación e modernización da estación potabilizadora da ETAP do Casal, que dende hai moito tempo está a ser comprometida. Estes días estamos a ver como, dende o Concello de Vigo, o Goberno Municipal anuncia agora que se vai acometer esa modernización, esa reforma da ETAP do Casal, unha fórmula novidosa, que nunca antes se comentara ni se trasladara por parte do grupo de goberno, como é que se faga cargo presuntamente a empresa concesionaria do servizo de abastecemento da nosa cidade, que é a Aqualia. E o BNG, sin entrarmos, non querendo entrar hoxe en detalle desta cuestión sobre a que teremos tempo de abordar en maior profundidade nos vindeiros días,
Dende logo entendemos que non é razoável que unha actuación deste calado se teña que financiar ou se vai a financiar a cargo do recibo que pagamos as viguesas e os vigueses, que é o recibo da auga máis caro de toda Galiza. E cómpre lembrar que foi o Bloque Nacionalista Galego que, dende hai moitos anos, demandou un compromiso real, un compromiso efectivo por parte de outras administracións, atendendo efectivamente o interese supramunicipal que ten a ETAP do Casal, promovendo, por exemplo, neste mesmo exercicio, emendas tanto aos orzamentos xerais do Estado como aos orzamentos da Xunta de Galiza, pola que demandábamos que son esta anualidade, entre Estado e Xunta, se aportasen un total de 8 millóns de euros para facer posible esta necesaria ampliación e modernización da ETAP do Casal. Compre, en terceiro lugar, seguir tamén a mellorar as eficiencias dos equipos e dos procesos do resto de estacións potabilizadoras existentes na nosa comarca. En cuarto lugar, defendemos a necesidade de poñer en marcha plans municipais de racionalización e aforro do uso da auga, entendendo que hai unha marxe moi importante de traballo neste sentido que nos permitiría facer un uso máis sustentável dun ben, como xa se sinalou, limitado. En quinto lugar, a optimización dos recursos hídricos existentes en cada concello, isto é, as captacións de depósitos, a recuperación de acuíferos e algo moi importante para o BNG, como é estreitar a colaboración e a cooperación ou apoio ás comunidades e ás traídas veciñais de augas para o seu mantemento. En sexto lugar, o BNG defendemos tamén a optimización das reservas de augas subterráneas sempre cando estas non estean ligadas, non teñan afección sobre espazos protegidos e humedais vulnerábeis a secas. En séptimo, e ligado tamén a esa concepción do aforro, da racionalización e da sustentabilidade, o Bloque Nacionalista Galego apostamos porque hai que facer unha reutilización de augas residuais para aqueles usos urbanos que non son prioritarios, como pode ser regos de parques ou baldeos. É absolutamente inaceptável que a estas alturas na cidade de Vigo estemos a baldear as rúas con auga de beber. E hai tamén que optimizar, que hai que reutilizar esas augas residuais, tamén para usos industriais e agrarios. A oitava medida, a oitava liña de traballo deste Plan Comarcal de Xestión Eficiente da Auga que defendemos, prevé o aproveitamento das augas pluviais e a súa separación das augas residuais, tal e como marca dende hai xa moitos anos, tal e como obriga xa dende hai moitos anos a Directiva Europea da Auga, evitando o vertido de augas pluviais na rede de saneamento como xeito tamén de mellorarmos o proceso de depuración de augas e de evitar os alivios, como se denominan técnicamente, os alivios de augas sen depurar directamente ao mar, como se producen, infelizmente, con moita frecuencia na nosa cidade. En noveno, tamén unha tarefa importante, promover, despregar, poñer en marcha auditorías de hidroeficiencia no ámbito industrial, especialmente nos polígonos industriais e parques empresariais, corresponsabilizando tamén o tecido productivo, o tecido empresarial e industrial da necesidade de abordar un novo modelo de xestión da auga. E, por último, como unha medida estructurante, como unha resposta estratégica para o futuro desta cuestión tan importante para o conxunto da nosa comarca, o Bloque Nacionalista Galego facemos unha aposta decidida por unha xestión mancomunada da auga a través dun ente xestor de carácter metropolitano de titularidade pública. Se a auga é un ben público e esencial, nós defendemos que debe ser xestionado dende o público e entendemos que, dada pois a implicación, a afectación a diferentes concellos na nosa comarca, esa saída ten que ser unha saída de conxunto, unha saída comarcal, unha saída, polo tanto, metropolitana. Esas son as liñas xerais desa alternativa frente a eses parches e esas saídas vellas e fracasadas do pasado insustentáveis que uns na Xunta de Galiza ou outros no Concello de Vigo queren patrocinar, e con esta proposta queremos despegar, polo tanto, unha alternativa que dé a resposta real e completa ao problema da auga en Vigo, na súa comarca e no conxunto da súa área. Pola miña banda, non, nada máis. Non sei se hai algunha pregunta dos medios que estades conectados. Os concluímos.